Bueno, buenas tardes. Creo que podemos comenzar una vez más este acto de los lunes del Ateneo, 7 de abril. Hoy traemos con nosotros tres personas estrechamente ligadas con la música y especialmente con la música en Compostela. Queremos dar las gracias de antemano a los tres por su amable colaboración y su disposición para venir aquí y para contarnos acerca de la familia Braje, especialmente de Don Ángel Braje y de Luis Braje, los dos hermanos, pero también del padre de ellos y queremos también tener un recuerdo para José Luis Braje Ballesteros, y fue Ángel, que hace 4 años nos dejó y que era una persona excelente que, con la que compartimos muy buenos momentos en el auditorio y en Santiago. Simplemente voy a mencionar las personas que están con nosotros, que ya las asimilo ya la corte, ya lo conocen todos, más o menos como Alave, y a Marusa Badiñas, que es profesora, musicóloga y directora de la revista digital mundoclásico.com. Y por otro lado, David Ferreiro Carballo, diplomado en educación musical, musicólogo y autor de un documentadísimo trabajo sobre la vida y obra de Luis Braje. Massimino va a hacer una pequeña intervención al principio y a partir de ahí primero hablará David y se apoyará en unas diapositivas y después Marusa, y a partir de ahí pues el coloquio, en fin, las cuestiones que se quieran plantear sobre las personas y sobre su peripecia vital y su importancia musical para Santiago. Adelante, Massimino. Gracias, Pedro. Buenas tardes a todos. A mí me alegra que a música forme parte de las conferencias, lo que se fala en este selecto grupo de los lunes, porque es cierto que necesitamos cosas útiles, pero ahora necesitamos belleza, hermosura, no sé, pero de arte, a pintura e a música é unha actividade moi importante. Falando de familias de músicos non é novo. Se repasamos a historia, podemos falar da familia dos Bach, da familia dos Mozart, da familia dos Strauss. Pero, claro, aquí temos a considerar un Santiago totalmente distinto do Santiago de hoxe. É dicir, unha época onde a música, na miña opinión, era unha profesión prácticamente como algún artesano, algún orfebre, que co seu traballo gañaba os cartos. Estamos moi longe do que foi despois, cando se profesionalizou moito máis a música, en onde a partir dun presuposto de institucións públicas se fai música con actores, solistas, orquestas, etc. Este é un cambio. No caso da familia Braje, estamos falando de músicos que tiñan un prestixio adquirido co seu traballo. Estaban longe da autopropaganda. É dicir, como moito era o boca a boca, este é un bom profesor, ali hai que ir. E era xente que traballaba en todo o que podía hacer. Podía facer del profesor de un estudiante que quería ser músico profesional, pero tamén de alguén que quería simplemente tocar un pouquinho o piano ou aprender a harmonía ou o que fora. No caso concreto de Don Ángel Braje, era máis un mestre que un profesor, un mestre de todo, de música. A partir dunha partitura se falaba de todo. Estábamos moi longe desta especialización de 15, 20 asignaturas, profesor de cada cousa tan específica. Non? E, curiosamente, o reconhecimento de Don Ángel Braje veu cara ao final da súa vida. Alguna distinción municipal, na época de Xerardo, que era unha medalla da cidade, eu lembro algunhas cousas concretas, é dicir, a reinauguración da aula de cultura da carreira do Conde, no que algúns dos seus alumnos, Rosita Señadís, Mercedes Seoane, despois enfermou, non podía tocar, o sustituiu Ángel Piro, que tamén era profesor do Conservatorio de Santiago, e discípulo de Don Ángel, Ramón Castromil, é o mesmo. Eu conservo o programa daquel concepto que a firma de Don Ángel e todos os que participamos aí. Ele firmou ese piano que, como poden lembrarse, foi un piano para sustituir un piano que se incendiara
un concerto previo, curiosamente despois de que o último bispo pianista fora a danza ritual del fuego, de Manuel de Falla. Bueno, pues, se quemou o piano, se comprou outro, e aí pareceu ben inaugurar a sala e o piano con un concerto dos discípulos de Román Febraje, e él firmou ese piano que se conserva aí na firma autógrafa de Román. Despois, houve un reconocimiento importantísimo que fai que se procure que moita xente, incluso que venga a tocar a Santiago, se atope con o nome de Ángel Braje, que a sala grande do noso auditorio de Galicia, é dicir, acústicamente unha das mellores salas de concertos en España, e se chama así, e creo ser algo que podo desvelar algunhas cousas. Cando estaba en construcción o auditorio, en aquel momento, o noso amigo que tamén nos acompañou era Eduardo Beiras, comentou, había que facer algo por Ángel Braje, había que nomear algo na sala. A nosa sorpresa foi que o día de inauguración Xeraldo recollera esta proposta e dimos xa a plata que di Sala Ángel. Bueno, despois, nunha destas datas redondas que tanto gustan a nosa sociedade de 10 anos, 15 anos, 20, 100, celebrouse unha exposición no auditorio e tamén cando se reinaugurou, despois da súa rehabilitación, o teatro principal, nun libro tamén surdiu unha semblanza da figura de Román Febraje, porque era un home moi vinculado, como se vou explicar despois Maruxa. Finalmente, no ano 2008, que se cumplían 25 anos da morte deste gran pianista e mestre, aí celebrouse un ciclo de piano que, por suerte, sigue se mantendo ainda agora e con un bon nivel de piano. É dicir, non hai o presuposto que se disponía a faianos para poder disponer de pianistas como Manuel Ars ou como Cristian Zacarías ou Zimmerman ou xente así tan importante, pero por os dous que levamos desta sexta edición sigue demostrando un nivel, eu creo que máis que aceptable, un nivel moi alto. E finalmente, dentro deste reconhecemento, temos esta xornada de hoxe, no que aquí imos lembrar esta figura. Eu remato xa con isto, pero estes días pensando en esta xornada, dándome conta de que non teño ningún convite falar de Luis Braje, pero teño que decir don Ángel Braje. É dicir, a persona máis próxima teñe que poner o don diante, porque ese era o trato que eu tiña con él desde que iba a súa clase en la República do Salvador. Non lembro xa as épocas esas xeas anécdotas da misión acerca e a anterior aquí detrás de Salvador. Eu creo que o importante xa é que David Ferreiro, que fixo un traballo que eu coñecí personalmente como motivo dos traballos de investigación, e sei que algún das persoas da actividade aquí na programación do Ateneo axudoulle moito, dándolle pistas que seguro que vai contar agora, e a Maruxa, que a coñezo de toda a vida, era lembrado no outro día na presentación de outras obras de José Luis Salgado, que nos coñecimos no Catecismo do Pilar, pero despois tamén colaboramos algo en música, cando faleceu don Ángel Braje, e asistiu a miña clase pouco tempo que unha clase no Conservatorio de Santiago, o que ahora se chama Conservatorio Histórico, pero era de toda a vida Conservatorio de Santiago. Entón, creo que xa David pode falarnos de Luis Braje, e despois vamos a ver don Ángel Braje. Boas tardes a todos. Quería agradecer en primer lugar a Pedro e ao Ateneo Xeral por invitarme a exponer un pouco o resultado da miña investigación sobre Luis. A mí sempre me gusta empezar falando de Luis generalizando un pouco e facendo referencia a todos os compositores galegos que fixeron moito por mellorar a música en Galicia, pero que se atopan sometidos a un profundo esquecemento debido a diversos motivos. Luis Braje é un deles. Evidentemente se trata do irmán maior do conocido Don Ángel Braje. Sin embargo, se atopa prácticamente esquecido. En detalles, por exemplo, que non conocíamos que su segundo nome era Rafael, algo que podíamos averiguar a partir das partidas do nacimiento. Tamén apareceron
datos curiosos como esta caricatura de Sebane. Me refería a esta caricatura, atopada no aquí, la familia Brace, que actualmente reside en Mallorca, los 6 meses. Y bueno, se puede ver un poco esa actitud de un tanto afable, un tanto socarrona que caracterizó a Lluís Gage en toda su vida. Y bueno, también nos proporcionó el dato de que tocaba guitarra, parece ser que tocaba guitarra, pero era la única referencia que tengo de ese aspecto. Luego que fixen foi documentar a súa biografía principalmente a partir dun baleirado hemerográfico bastante exhaustivo. Deste xeito conseguí dividir a súa vida en tres grandes etapas. Unha primeira etapa que vai dentro do seu nacimento ata 1886, ata o ano no que se convirte no que o nome en director da banda de música da Liga de Rivadavia en 1929. Unha segunda grande etapa que, ainda que en longitude de tempo non é moi longa, sí que é, como veremos, a máis fecunda e a máis prolífica, que se trata precisamente desa etapa de Rivadavia, na que non só existe o cargo directo da banda de música, sino que tamén se dedicou a dinamizar culturalmente unha vila que, bueno, en ese momento se atopaba bastante, culturalmente se atopaba bastante pobre. E por último, unha etapa final, que vai dende 1936, a menos que se produce o levantamento militar en España e isto traerá unha serie de consecuencias para él que logo comentarei, ata a súa morte en Santiago en 1959. Así mesmo, cada unha destas etapas se pode dicir pequenos superíodos que exemplifican de algún modo os traballos ou a actividade musical que ele estaba desenrolando en cada momento da súa vida. Lluís Brage nace o 19 de novembro de 1886 aquí en Santiago, concretamente na rúa donde está a parroquia de Salomé. Era o menor de tres irmáns naquel momento e ademais provén dunha familia que está totalmente ligada á música a través da figura do seu pai, Ángel Brage y Brage. Ángel Brage y Brage está documentado como violonchelista da capela da Catedral de Santiago, además tocaba clarinete na banda de música municipal, aparte participaba en diversas formacións camerísticas e dirixía bandas de música. Neste contexto é onde eu creo que Lluís Brage empeza a súa formación musical, en primeiro lugar, nun contexto familiar e posteriormente no seo da Sociedade Económica de Amigos del País, onde estudou piano con mestre Enrique Néz Vieira. Estas fotos foron atopadas tamén no arquivo da familia Brage en Mallorca e podemos ver a un Lluís Brage moi novo e sentado ao piano e dando xa leccións de música que de algún modo exemplifican esos primeiros anos e esos primeiros traballos que se corresponden con estos anos que van despois da formación. Así, en 1904 atopamos como barítono da Unión Artística Compostelana, ao tempo que inicia unha fecunda labora como pianista, acompañando a diversos grupos de cámara, acompañando a solistas de gran prestixio, e tamén iniciando un percorrido por diversos certámenes musicais da época, destacando tamén aquí o certamen pedagóxico musical onde tivo o primeiro premio. Ademais, comeza tamén a súa labor ese como director de agrupacións dirixindo a turma compostelana. Pouco despois está a Guerra de Melilla e Brage é requerido para prestar servicio militar alá, polo que se traslada a esa cidade. Alí, ademais de desempeñar a súa labor como militar, tamén se adicará á música e temos noticias perfectamente documentadas pola prensa da época de Brage dirixindo diversas orquestas importantes na cidade de Melilla. Ademais, contrae ali matrimonio coa súa primeira muller, Asunción Buendía. Por lo tanto, eu sempre me inclinei a entender que Lluís en Melilla se propuxo formar ali a súa vida, se propuxo establecerse, se casou e se propuxo formar ali o seu futuro. Porén, a vida da moitas voltas e a súa muller acaba morrendo, parece. Entón, pouco despois, en 1917, o atopamos en Pontevedra.
ao fronte do Orfeón Pontevedrés. Foi un período de tempo moi curto. Polas notas de prensa da época, podemos deducir que o Orfeón Pontevedrés tiña como objetivo presentarse un certamen de Orfeón celebrado na localidade asturiana de Oviedo. Para este Orfeón, Braje fixe multitud de concertos preparatorios que, según acredita a prensa, resultaron grandes éxitos. Sen embargo, o resultado do certamen, non debeu ser moi positivo, porque nin aparecen os primeiros clasificados e ademais, pouco despois, xa en novembro dese mismo ano, 1917, o posto de director do Orfeón Pontevedrés está vacante. Eu non poden averiguar se polos malos resultados o cesaron ou se el decidiu marcharse polos malos resultados. O certo é que pouco despois o atopamos xa na Coruña, traballando novamente como pianista e, bueno, xefendo un pouco a súa labura como músico, esa labura que iniciara xa en Santiago de Compostela nos seus primeiros anos e que agora retorna. En 1919 contrae matrimonio, porque será a súa segunda muller e a definitiva, Eloísa de la Fuente Abad. E un ano despois nacerá a súa única filla, María Luisa, algo que todo o mundo coñeceu como Chichita Braje. Nestes anos, onde se move un pouco por Coruña, Santiago, Luís se adica a tocar o piano, a acompañar a grandes músicos, e inicia tamén unha relación que a mí me pareceu bastante importante, que é a relación, por exemplo, das Irmandades da Pala. Luís Braje participa no estreno da obra de Ramón Cabanillas, a Manda Santiña, para que compuxo a música que sonou na introdución e nos entreactos da obra. Esta relación cos intelectuais galegos e con el das Irmandades da Pala estará presente casi ao longo da súa vida, principalmente tamén na etapa na que estuvo traballando en Rivadavia. Ademais, iníciase neste momento a súa relación co empresario Isaac Frade, unha relación que bueno, se ten unha visa despois comentará, que será unha constante con toda a familia Braje. E, bueno, comeza a traballar na Coruña, ao fronte do Teatro Rosalía de Castro, pero pouco despois, Isaac Frade nombrará o director da orquestra do Teatro da Zarzuela de la Corte, en Madrid. O Teatro da Zarzuela de la Corte, actualmente, é o Teatro da Zarzuela en Madrid, polo que se trata dun teatro bastante importante e dunha orquesta xa de renombre. En Madrid estará durante un ano, entre 1922 e 1923. E pouco despois, en 1923, retorna xa a Galicia. Non sei tampouco o motivo de por que abandona Madrid, pero o certo é que chega a Vigo. En Vigo sigue vinculado en todo momento a Isaac Fraga nos teatros Tamberlic e García Balboa. No Tamberlic se dedica principalmente a musicalización de películas de cinema mudo. No García Balbón comeza a súa actividade xa cara en 1927, despois da remodelación definitiva do teatro, pero tamén exerce ese tipo de labor. Aquí temos o Teatro Tamberlic e aquí unha foto onde está Braje, no foso do Teatro García Balbón, e sempre a súa orquesta, un ensaio. Un dato curioso é que entre 1924 e 1925 Braje retorna a Coruña sendo representante oficial do teatro da empresa Fraga para o Teatro Rosalía de Castro. A súa etapa á fronte dos teatros e á fronte destas pequenas orquestas termina en 1929 cando é nomeado director da banda de música de Rivadavia. En Rivadavia, como xa dixen antes, aparte de exercer o cargo de director dunha banda de música bastante reconhecida no momento, se dedicou á dinamización cultural da vila. En este sentido, podemos destacar, aparte da participación da banda, os carnavais, as festas de carnavais, as representacións líricas, a Orquesta Braje e tamén a súa relación coa sociedade do povo. Vamos ir pouco a pouco desgranando cada un destes apartados. Braje é nomeado director interino da Liga de Rivadavia en 1929, sustituindo a José Veiga Paradís.
Pouco despois, en 1930, é nomeado xa definitivamente o director titular da agrupación e rapidamente se pon a traballar á fronte da banda. Nestes primeiros momentos xa a súa influencia se deixou notar. A banda renova repertorio, renova instrumentos, renova uniformes e hasta o mesmo Luís intenta crear de algún xeito intenta fomentar que a xente do pobo de Rivadavia colabore economicamente co pobo, co banda de música. Entonces, da súa man, por medio dunha serie de artigos que publicou no periódico rivadaviense, fomenta a creación dunha sociedade paralela á banda de música que se chama Amigos de la Lira, que se dedicou a colaborar economicamente coa banda. Esta asociación ainda está viva na actualidade e exerce exactamente a mesma labora que Braje iniciou nos seus tempos. Da súa man, a Lira de Rivadavia se converte nun auténtico mito nese momento. Un mito musical que se desplaza por toda Galicia. Os veráns para a Lira de Rivadavia están totalmente cheos de salidas, de contratos, por toda a xeografía galega. Todas as fontes hemerográficas atopadas sobre esta etapa nos falan das salidas da banda de música con Braje á súa fronte como verdadeiros éxitos, como a xente se agolpaba para escutar a banda de música de Rivadavia. Un dato curioso sobre a importancia que Braje lhe otorgou a banda de música de Rivadavia foi o feito de que o diputado Basilio Álvarez a nomeaba nas Cortes en Madrid naqueles anos. En canto aos carnavais, en Rivadavia as festas dos carnavales sempre foron moi importantes. Sempre a xente se dedicou un pouco a fomentala, gustaba moito de organizar comparsas, de organizar burlas. Sen embargo, nos anos en que Braje chegou a Rivadavia estaba como un pouco de capa caída. Con Braje todo cambiou, pois él se dedicaba a organizar murgas, rondallas, comparsas. Incluso él organizaba a súa propia murga, a súa propia comparsa, pero colaboraba con todas as demais. Él compuña música para todos, a música, as cancións que sonaban. E bueno, desta época podemos destacar esta comparsa, Los Herodios, e esta que circunscribirá, onde tenemos a Braje no centro. Da cal se conservan os programas da festa de carnaval daqueles anos e donde, gracias a ele, podemos catalogar todas as composicións que ele facía para este tipo de festas. Seguimos coas representacións líricas. A parte de dirixir a banda, fomentou a creación dun cadro lírico na Vila de Rivadavia onde se organizaban representacións de zarzuela prácticamente todas con carácter benéfico. Destacan, como nesta foto se pode ver, o reparto que Braje utilizou na representación lírica da verbena de la Paloma. Aquí, cando eu fixen esta conferencia en Rivadavia, ao acabar, moitas persoas me viñeron a mí e dixeron: pois aquí está a miña nai, aquí está a miña aboa. Nesta foto que está en Rivadavia se pode atopar en moitos lugares, se pode ver a Braje e xusto detrás tamén a súa filla, xusto detrás de maneira que tamén participaba nas representacións líricas. Posteriormente, según foron pasando os anos, se convertiu nunha cantante que bueno, según o propio Braje era bastante boa, pero bueno, tamén podemos entender que un pai da súa filla non é dicir. E por último me gustaría comentar un pouco a consideración social que Braje tiña en Rivadavia e un pouco o aspecto político que, como veremos despois, marca o final da súa vida, o final da súa carreira musical. Dende un punto de vista pedagóxico, Braje impulsou tamén a creación dunha academia de música na súa casa. As notas de prensa no link desa academia saliron moitos músicos de calidade que aprobaban os exámenes correspondentes nos conservatorios onde se presentaban, incluso en Madrid. E incluso as notas de prensa nos dicen que non había sitio para nadie máis, que eran tan demandadas as clases de música que non,
que Luís Braje non podía acoller a máis alumnos. Destaca tamén o carácter benéfico e altruista que Braje sempre tuvo ao longo da súa carreira, principalmente coas representacións líricas que acabo de nomear. Todos os beneficios que se obtiñan con esas representacións eran donados a beneficencia, aos distintos núcleos de beneficencia que habían privado en os entornos. Incluso se fala de que os gastos de representación e un pouco de montaxe, dos ensaios, corrían do propio bolsillo de Luís Braje. Ademais, a banda de música participaba en acontecimentos sociais onde, bueno, un pouco as tradicións da época requerían, pero en todos os actos políticos, tanto de dereitas como de esquerdas, estaba presente a banda de música e, como se pode ver nesta foto, moi curiosa, podemos ver a lira de Rivadavia detrás dun cadaleito branco, polo tanto dun neno. Era, según os testemunhos que eu pude recalar, era unha práctica moi común que nos enterros dos nenos asistir a banda de música. Tamén, desde o punto de vista social, Braje era moi querido, participaba en todos os acontecimentos públicos de importancia da vila. Aquí podemos velo no homenaxe que a vila de Rivadavia lle fixo a Eladio Rodríguez, que en aquel momento era director da Real Academia Galega. E, por último, quero comentar o punto de vista político de Braje, que é un pouco controvertido porque tiña como dúas vertentes. Dende un punto de vista musical, artístico e puramente profesional, os poucos escritos que se conservan de Luís Braje, nel se declara como profundamente apolítico. Isto quer dicir que, mentras ele está desempeñando a súa labor como director da banda de música ou como director do cadro lírico que interpretaba as zarzuelas ou como profesor, él nunca se mostraba partidario de ninguna rama política. Él llegaba igual que fueran de dereitas, de izquierdas o de centro. Simplemente se dedicaba a hacer ese trabajo o mejor que sabía. Además, estaba presente en los actos políticos de la República como de la derecha. Sin embargo, desde un punto de vista más personal, también en sus escritos se declaró profundamente republicano. Foi presidente da Orga, da Asociación Republicana de Rivadavia, ainda que só foi durante escasamente un mes. Hubo unha serie de desavenencias que o levaron a dimitir, pero, curiosamente, no seu texto de dimisión, que foi publicado por el Noticiero del Avio, nos periódicos locales de Rivadavia, él conta que abandona a Orga por motivos personais, por desavenencias personais con esta directiva, pero que segue a favor da causa republicana e que estaba totalmente, que se mostraba partidario de ese movimento. Precisamente será esta inclinación política o que o leve a ser xulgado nun consello de guerra e o cárcere na etapa final da súa vida, que comeza en 1936 co levantamento militar. En 1936, as actas municipal do Concello de Rivadavia establecen que Luís Braje é cesado do seu cargo e que abandona Rivadavia. Deste período de tempo que vai entre que Luís Braje abandona Rivadavia ata que é xulgado nun Concello de Guerra, pouco sabemos, pero as actas do abogado defensor, a sacar o Consello de Guerra na defensa que o abogado defensor fixo dele, nos dice que estivo dirixindo orquestas primeiro en Coruña e despois en Santiago. Pouco despois é xulgado nun Consello de Guerra na cidade de Ourense. Todos os documentos relativos a este expediente, a este Consello de Guerra, se atopan nun expediente que recibe o nome 933/1936, pieza separada de Luís Braje, e que se atopa depositado no Arquivo Militar de Ferrol. Quero agradecer a Xosé Ramón Pousa, que se atopa facendo un traballo sobre este expediente, que me proporcionara os datos mediante unha entrevista que tivéramos. Non quero deixar pasar a ocasión de agradecer personalmente.
E, bueno, neste Consello de Guerra se relata todo o proceso judicial que Luís Braxe tivo que ao meu xuicio padecer. El foi acusado de participar na causa republicana, incluso de proporcionar armas aos republicanos de Rivadavia, e realmente eu creo que non participar en este movimento, que simplemente abandonou Rivadavia. Él acredita que se foi con salvoconductos proporcionados pola Guardia Civil, non nos puiden atopar, pero bueno, o certo é que foi xulgado e condenado a morte. Finalmente esta sentencia se conmuta a cadena perpetua debido a unha diversencia de opinión dun membro do xurado. Da cadena perpetua se reduce a 30 anos e finalmente só cumple 2. Desta forma, Braxe xa entrara no cárcere o 2 de novembro de 1937 antes de ser xulgado. El fora requerido e se presenta en Ourense para ser xulgado. Antes do Consello de Guerra xa ingresa no presidio, onde estuvo hasta 1940, cando saliu en liberdade condicional e vixilada. Esa vixilancia se lle retira posteriormente. Unha vez máis, Braxe se convirte no dinamizador cultural do contexto que lle toca vivir. Aquí vemos unha foto increíble do seu paso pola prisión de Ourense, cedida pola súa familia, onde se pode ver rodeado de músicos. O certo é que Braxe impulsou a creación dun cadro lírico en unha escola de música na prisión provincial de Ourense, e se adicaba un pouco a amenizar as celebracións propias do cárcere, como as festas da patrona, dos presidiarios, en fin. De algún xeito intentou como sobrelevar o mellor que puido esa etapa no cárcere. Cando sale, se atopa con un panorama desolador para él. Os ambientes da represión estuvo con ela ata o final da súa vida. Según nos conta a súa familia, o seu neto, o único neto que o acorda con vida, prácticamente a duras penas conseguía gañarse a vida como profesor de música, e só con a axuda de algúns amigos pues, conseguiu crear un grupo de alumnos e poder gañarse a vida dignamente como docente. Estos últimos anos os pasa na cidade da Coruña. Ali a súa filla cásase con un músico militar e pouco despois nace o seu neto Ramón, unha deste Braxe, a que eu coñecí personalmente, me contou un pouco como foron estes anos. O que me contou foi que desde o momento en que nace Ramón, Luís Braxe abandona por completo a música, que xa estaba un pouco forzado este abandono pola represión, xa deixara de compoñer cando saí do cárcere, a duras penas facía alguna canción, alguna peza. Pero cando nace Ramón se dedica por completo ao cuidado do seu neto porque os pais de Ramón tiñan que traballar e non podían dedicarse a él. Os últimos 5 anos da súa vida os vai pasar outra vez na cidade de Santiago, na súa cidade natal. E ali un pouco a cidade comeza a devolverlle o prestixio que perdera coa guerra civil, coa represión. A banda de música municipal comeza a facer concertos coas súas obras. Incluso aquí no arquivo da banda de música municipal podemos atopar unha copia da súa obra, da súa xota de concerto a Carra Puxeirinha, adicada con data de 1958, a banda de música municipal de Santiago de Compostela. Pouco viviu deste reconhecimento porque o 17 de maio de 1959 morre a causa dun ataque ao corazón, tal como día a súa partida de función. A mí sempre me resultou curioso que Luís Braxe morre o 17 de maio e, bueno, casi como un pouco premonizando esta importancia que neste caso tería para a música galega. E quero xa, antes de rematar, facer un pouco de... facer novamente referencia a este esquecemento o que se atopa
neste caso Luis Grace, comentando o caso da súa tumba. Foi soterrado no cementerio de Santo Domingo, o que desapareceu de Santo Domingo. Foi soterrado no cemiterio de Santo Domingo de Bonavarri, e cando este cementerio se clausura, é trasladado ao cementerio de Boisaca. Cando se produce este traslado, a súa familia xa se atopa vivindo en Mallorca, polo que todos os trámites de traslado se fan a distancia. Eu, mediante os documentos, conseguí localizar a súa tumba e resulta que está sin lápida. Se atopa nun nicho cinerario que non ten lápida. Por lo tanto, hai que intentar acabar con este esquecemento, por lo menos dignificando a súa tumba. Xa para rematar, quero comentar un pouco como foi a súa creación musical, o seu catálogo. Eu, mediante os datos que pude recabar da prensa, mediante un rastrexo que fixen polas principais bandas de música de Galicia, consultando a base de datos da SGAE, gracias aos permisos cedidos polo seu herdeiro, pude catalogar un total de 124 obras musicais de Luis Grace. Que pasa? Que solo un 10% destas obras se conservan en material musical, quer dizer, só as partituras, só están un 10% destas obras, prácticamente son todas da súa producción para a banda de música. Sería necesario seguir con este rastrexo, quizás mirando os teatros de Melilla, os lugares, bueno, por onde ele exerceu a súa actividade. E quero tamén facer mención a súa obra culmen, Follas Novas, que se trata unha rasoia galega para a banda de música, que, ao meu entender, constitúe un dos paradigmas deste xénero compositivo. Tamén quero aproveitar para decir que esta obra precisamente coñeceu só unha edición e foi na súa versión para piano, polo que eu creo que tamén sería necesario recuperala e publicala na súa versión para a banda de música para que a obra que de algún xeito constitúe un paradigma do xénero tocada por todas as bandas de música se conserva multitude de manuscritos e copias. Prácticamente non hai un arquivo dunha banda de música que non teña unha copia de Follas Novas e, polo tanto, a xeito de dignificala estaría ben a súa publicación. E bueno, nada máis. Gracias pola atención a todos. Comenzar con esta charla, quero darlle as gracias a Pedro Fernández, o Ateneo de Santiago, que me confiaron este cometido, e tamén a Maximino Zumalave, que sempre recorda que eu fui alumna de Ángel Braje, e espero que non a peor prescriptivo, pero certamente non o é merecedora. Cando Pedro Fernández pediume que falara no casino sobre Ángel Braje, non lle costou moito convencerme. Sempre me alegra moito poder falar dele e, de algún modo, agradecer todo o que me ensinou. Pero en la que pensei moito no tema, non consigo recordar cando coñecín a Ángel Braje. Si recordo a primeira vez que o vi físicamente, o que pasa é que entón teño a sensación de que xa escoitara o nome, non? Bueno, alá polo 1974, calculo, fun examinar por libre de primeiro do Solfeo Conservatorio de Santiago, e, bueno, quero dizer, había unha ceremonia de como era o examen e me explicaron ben como tiña que ser. Cando ligando o teu nome, vas hasta o estrado, e das meus papéis ao tribunal. Pero pasoume o que lle pasaba a case todos os nenos, que entre o estrado e que era unha mesa enorme non chegabas para arriba. Pero non había ningún problema, porque sempre se sumaba unha man, que era de Ángel Braje, que era o máis alto de todos os que estaban no tribunal, e che collía os papéis. E logo, cando xa fun algo máis grande, xa non só lle vía man, sino que tamén lle vía cara, pois sempre se sonreía e dábache un pouco de ánimos e esas cousas. No meu caso, ademais, a Ángel tiña que intervir por segunda vez, porque o protocolo decía que tanto se estabas recitando o solfeo como se estabas tocando no piano, o tribunal non se falaba, tocaba unha campaniña.
E eu, por máis que me avisaban antes de empezar o exame a profesora miña nai, nunca, quer dizer, eu escoitaba a campanilla, non se escoitara a chover, non facía nin caso, entón sempre tiña que vir don Ángel a decirme, veña, remata, nena, que xa, en castelán, lóxicamente, non? Bueno, en calquera caso, xa neses exámenes libres, xa en tanto chegabas al día, estabas facendo, esperando o teu turno, non sei que, xa che decían, a ver se xa toca don Ángel, porque todos tiñamos clarísimo que era o máis bo. E, de feito, se te trababas, pois sempre te axudaba un pouco a sair do paso. O que estudiábamos entón era un libriño da Sociedade Didáctica Musical, así que recheiño unha tres. E que a mí me parecía moi fascinante, porque tiñan unhas palabras rarísimas. O sea, sempre decía, pois, teoría da música, prolegómenos. Bueno, e logo eran preguntas e te ibas contestando, era unha especie de catecismo, non? Te acordarás tamén daquelas preguntas, non? Bueno, cando ingresei como alumno oficial do conservatorio, don Ángel xa estaba jubilado, pero eso tampouco quería decir nada, porque nese momento a directora do conservatorio e a profesora que me daba clase de solfeo, Mercedita Seoane, tamén fora. Bueno, digo Mercedita Seoane porque era moi nova e ainda non usaba doña. Te acordas, non era Mercedita para todo o mundo. Bueno, pois era fora alumna de don Ángel e prácticamente todos os profesores do conservatorio foron alumnos de don Ángel, de modo que en realidade don Ángel xa non estaba ali físicamente, pero seguían xa falando del continuamente, non? Cara, 1980-81, bueno, son historiadora, por iso contando as fechas. Espero que non estea calculado cantos anos teño, que son unha moita que non. Cara, 1980-81, como profesor de piano do conservatorio, xa me suspenderon un par de veces, tamén alumno de don Ángel, por certo, pois meus pais decidiron que me empezara a dar clases particulares don Ángel e, bueno, pasei polo mal trago de que non se podía así automáticamente para darche clase, tiñas que ir ali, tocar, e logo el dictaminaba si valías ou non e se quería darche clase ou non. Pero, novamente, atopei unha persoa moi amable, a verdade é que eu iba nervioso, pois eso, de non me vai querer dar clase e esas cousas, porque iba, además, moi acomplexada, de suspender a do conservatorio e... Pero non, outra vez amabilísimo, colleume, e durante 3 ou 4 anos estive dando clase na súa casa. E, bueno, a verdade é que como aproveitaba moito máis con él, pois seguín indo a clases particulares con él e examinándome por libre, hasta que, pois, el deixou de dar clase e, como conta Maximino, pois, máis ou menos por ese tempo empezou el a dar clase de novo conservatorio de piano, entón xa pasei directamente das mans de don Ángel, as mans de Maximino, que era alumno de don Ángel. Bueno, pero estou contando moito de min e pouco de don Ángel, así que paso os datos biográficos que posiblemente xa sexan coñecidos por moitos de vostedes. Ángel Braje naceu o 28 de febreiro de 1903 na casa familiar da Rúa Nova número 21 que ven sendo o teatro principal onde traballaban os seus pais. O seu pai Ángel, como a él, era músico do teatro e a súa nai facía tarefas de mantemento, así que lles dera a vivenda do teatro, o sea, vivía no alto do teatro. Non sei ben en que momento pasaron a visión tras de Salomé, ou eso afirma o meu sogro, que recorda ben que nos anos 30 e 40 era ali onde se escoitaba o piano de don Ángel, así como as entradas e saídas das artistas que ían ensayar na súa casa e que eran un grande atractivo para os mociños da zona bella de Santiago. Meu pai, que anda por aí polo público e fala xa nos anos 40 e 50, di que tamén viviu na Rabirxe da Cerca, parecelle que onde en 30 paredes, nunha casa que facía esquina, cunha das rúas que baixaban Carabelvis. Estivemos esta mañá discutindo cadera e non se acorda ben. E despois pasou a vivir outra vez na Rúa Nova, pero xa non no principal, sino en frente da igrexa, o sea, na outra ceira. E nos anos 70, 80, pois viviu na que penso que foi a súa derradeira casa, bueno, foi a súa derradeira casa, que non sei se houve alguna máis, a xente vai me dicindo moitas casas distintas, non? Pois na República de Salvador, no número 11, 13. Bueno, pois aquí teño pozo, número 11 creo, inda que podría ser o 13 ou o 15. Moi ben. Un piso moderno e con pouca gracia que recordo incluso escuro, excepto a pequena habitación onde daba as súas clases, era moi pequenochiña, que me parecía un sitio moi alegre, moi luminoso, cheo de partituras e papéis e onde me divertía moito. Na biografía de don Ángel fixo Carlos Magán, que supoño que podría falar moito mellor da vida de don Ángel que a min, pero vive en Granada, non estaba mal,
Di que empezou a estudiar piano aos 9 anos baixo a dirección do seu pai. A mí, a verdade, que costa un pouco creído, porque, por lo que xa contou ele, esta é unha casa onde había piano todo o tempo, vivía en riba do teatro. Co cal, pois eso, quero dicir, o pai tocaba o piano, o irmán Luís, que nese momento tamén vivía na casa, pois tamén tocaba o piano. Estaban, ademais, os músicos da orquesta do principal. De modo que a mí parece moito máis probable pois, que Ángel empezara a tocar o piano desde sempre. E iso explicaría ademais pois, a tremenda facilidade que tiña para tocar o piano pois que solo teñen ou que les estudian como locos moitísimas horas ou que les empezaron a tocar o piano xa antes que a falar. E no caso de Ángel Braje pareceme que estudiaba moito e que tocaba desde moi pequeno. Non? De feito, pois, nalgúres leín que Bozar xa componía música no ventre da súa nai e que Pepito Arriola tocaba con o sonajero a marcha real. Bueno, de modo que a mí nada me impide decir que Don Ángel xa tocaba o piano antes de saber falar. As súas primeiras actuacións tiveron lugar cara aos 12 anos traballando como seu pai e irmán Luís no acompañamento de películas de cine mudo co piano. E na que sería máis exacto decir cine sonorizado externamente que como se chama técnicamente o cine das primeiras décadas. Toda vez que non se trata en absoluto de cine mudo, senón simplemente de que a música non vai impresa na mesma cinta que as imaxes. Posiblemente o pequeno Ángel comezou sustituindo o seu pai ou irmán, pero relativamente pronto xa figurou o seu nome como responsable, inda que seguramente ao principio nas grandes ocasións, nas estreas de novas películas, na sesión da noite do sábado, etc., tardaron un pouco máis en estar baixo as súas mans. Bueno, por certo, voltando atrás, notarán que, a pesar de que o seu pai era músico da catedral, nunca se plantexou que Ángel entrara como neno de coro da catedral, inda que eso lle tería dado unhas boas posibilidades educativas. Ángel pai sabía perfectamente que neste momento a catedral de Santiago estaba sumido nunha grande crise económica, e sobre todo o mesmo ano do nacemento de Don Ángel, en 1903, Pío IX fixera un decreto ou motu propio que reducía moitísimo, bueno, en principio o decreto era purificar a música religiosa, non? Pero na práctica o que significou é que moitísimos músicos de catedrales e de igrexas pois quedaron no paro, o que curiosamente fixo que, bueno, que medraran moitísimo as variedades, a música do cine, os bailes e todas esas cousas, porque claro, había moito músico en paro. Bueno, Ángel Braje empezou a dirixir a orquesta do principal, o que implicaba non só dirixir a orquesta, sino tamén preparar as partituras, e moitas veces están na súa man e outras veces na man de Esteve, que era así, bueno, a outra persoa que había traballaba tamén na catedral e un dos grandes copistas que había en Santiago. E penso que foi profesor do conservatorio tamén, o que pasa é que non sei de que asignatura, supone que de violín. Pois, facía entón, preparaba as partichelas e unha cousa moito máis, bueno, moito máis difícil para mí, polo menos, contando que tiña eso, 12, 13, 14 anos, que era facer os arreglos das partituras e preparar un pouco as partituras, as partichelas para cada instrumento. En 1915, Isaac Fraga, que xa o mencionou David, faise cargo do Teatro Principal de Santiago. Non é a primeira vez, xa en temporadas anteriores fixerase cargo, pero este é o momento que colle o aluguer do teatro, o teatro é do Concello, non? Colle o aluguer do teatro e o mantén, pois, non sei se hasta a súa morte, pero prácticamente, o sea, hasta a morte de Isaac Fraga, no, a ver, por aquí o teño, no 82. Ben, un cargo importante para un neno ou máis ben para un adolescente que o que Don Ángel empezaba a ser. Se non recordo mal o que me contaban naquelas clases, foi nestes anos en torno a 1915-16, 13 ou 14 anos, cando empezou a ver previamente todas as películas que chegaban ao principal antes de que a censura as cortara. E o de cortara será no sentido estricto, con llega a cinta e cortaban. E teoría para ir preparando a música que precisaban as escenas. E iso de ver as películas completas parecía ser moi interesante a Don Ángel naquele momento e un interesante privilegio do seu cargo. Un pouco distinto eran os repertorios que tiña que preparar para as películas do principal. Por un lado, durante a proxección das películas, tiña que ir acompañando as imaxes e ponendo un fondo sonoro apropiado ao que nelas sucedía. Citando Enrique Colpi, nunca unha cabalgata de cada bois atravesou a pantalla sin o auxilio da música e nunca un drama arrancou lágrimas sin a súa axuda.
A máis o pianista, si era boe, un ángel o era, tiña que ocuparse tamén da sonorización de efectos especiais. Gritos, silbidos, ruidos diversos, imitacións de choques, explosións, bicos... E aí tiña unha terceira obriga. Nos descansos entre película e película, ou entre o rollo e rollo, cando as películas empezaron a ser máis longas, esperábase de que fixera sonar cancións e bailes de moda, clásicos populares ou pezas de piano de salón, anacos de zarzuela, etc. Coñecemos ben a composición da orquestra principal neste momento, que era máis numerosa de Santiago, deixando a parte da catedral, segundo un momento no que a orquestra do principal era máis grande que a da catedral. Temos as actas do Concello de Santiago e, como don Isaac Fraga tiña que ir renovando de cando empezou o alquiler, pois especifica sempre cal era a plantilla de músicos que tiña, non? En 1914, cando don Ángel incorporouse a partir do principal, a orquestra era de 10 músicos. Pero, 5 ou 6 anos despois, na seguinte renovación, xa levara 22 músicos, un número que incluso os cines de Madrid non solían ter. Incluía o piano, os 5, bueno, as cordas, 2 flautas, 2 oboes, 2 clarinetes e logo, en unhas ocasións, 2 trombones e 2 trompetas ou ben 2 trompas e 2 fagotes. E foi a esta orquestra, por exemplo, que actuou na estrena no estreno privado de la casa, acabo de pasar o castelán. Na estrela privada da Casa da Troya, Manuel Noriega, 1924, cando a soprano santiaguesa Ofelia Nieto cantou en directo melodías galegas en diversos momentos da proxección. Un acontecimento excepcional que seguramente repetiuse en Madrid como ocasión da estrela oficial e da que xa non era brazo de director, claro. Ben, dende 1915 estaba establecido que o espectáculo cinematográfico do principal duraría dende as 6 da tarde hasta as 11 e media da noite, cun descanso entre 9 e 9.45, textual, amenizado por la orquesta, cuyo director presentará cada día un nuevo programa que se publicará en el orden del espectáculo. En principio, la orquesta actuaba en la última sesión de la tarde, más la nocturna, que eran también más caras de precio, mientras que las sesiones de la tarde y la matinal, dos fines de semana, era solo con pianista de cine. E un caso intermedio era o do sexteto, que era o que había, por ejemplo, no Salón Apolo, que está en la Rúa do Vilar, onde hoxe está Juguetos, vai un poquinho máis adiante, e que desapareceu no 16, ou no Salón Teatro, outros dous locais levados por Isaac Fraga, onde a Tempraje traballaba tamén ocasionalmente. E a que prometí que non falaría máis de min, pois precisamente do acompañamento do cine mudo, de como traballaban os pianistas e os directores dos cinematógrafos, de todo o que se esperaba deles, e do que falei na miña primeira conferencia no estranxeiro na Universidade de Venecia. E un dos comentarios do resto dos ponentes do Congreso foi precisamente canto sabía eu da música no cine mudo, como sabía todos os pequenos detalles, e como se notaba canto lera eu ao respecto. E a verdade é que me sentía moi hipócrita porque ler era pouco, e que xa non ángel para contar a todo. E na que debo dicir que tampouco foi esta a primeira intervención de don Ángel na miña carreira, porque, bueno, cando iba non terminar a universidade, xa o padre López Cano me embarcara nunha tese que non cheguei a facer sobre o cumpleaños en España desde 1936. E que a intervención de don Ángel foi máis indirecta. Durante as clases, evidentemente, consideraba que eu era moi pequena e deso non me falaba. Pero eu sabía que don Ángel fora acompañante de completistas e de artistas de variedades, e, cando pensaba naqueles tempos e como eran os cumpleteiros e a súa vida, a imaxe que me saía máis a menudo, pois era precisamente a de don Ángel novo, igual de alto, pero máis guapo, disfrutando daquele ambiente desenfadado, e seguro que disfrutando moito, porque cando eu me deu clase era bello, e supoño que xa tenía problemas de saúde, pero xa sendo unha persoa que se ría moito, que divertía moitas cousas, e bueno, e seguro que lle encantaba ese ambiente. Entramos así noutra faceta da actividade musical de don Ángel, a de acompañante, que é a que máis sona lle deu incluso fora de Santiago e que foi fonte de numerosas anécdotas e fazañas musicais. Como xa se apuntou varias veces falando do braxe de cine, as súas obrigas no principal no Salón Apolo, onde máis ben traballaban o seu pai e o seu irmán Luís, porque ele era un moi novo, incluía tamén o acompañamento das artistas de variedades que actuaban completando ou sustituindo as funcións de cine. Este era un traballo que lle ia moi ben, seguramente o que mellor se adaptaba ás súas cualidades naturais, a musicalidade, a capacidade de tocar coa mesma solvencia calqueira tipo de repertorio, a súa inmensa facilidade para ler a primeira vista, e incluso cando demais tiña que adaptar sin preparación previa a partitura que se lle puña adiante.
Até a aparición do cine sonoro no 1927, este era un aspecto máis secundario do seu traballo, pero dado que a súa relación coa empresa Fraga nunca se rompeu, acabou sendo tamén importante para as súas finanzas nos anos 30 e ainda despois. A orquestra do principal, máis das funcións cinematográficas, acompañaba as compañías teatrais e de zarzuela, ou cando menos servía como reforzo delas, así como tamén dos instrumentistas ou cantantes que viñan a dar concertos a Santiago. Massimino Zumalave, no libro Ángel Braje, Memoria Musical dun Século, editado no 93, fala de que nos anos da Guerra Civil e a Primeira Posguerra acompañou a cantantes del Lieder Alemán, un repertorio pouco coñecido en Santiago anteriormente. No mesmo libro, Ramón Castromil recorda, na entrevista que se lle fixo, que acompañou a Marinido Pozo, como antes acompañara a Ofelia Nieto e o violinista Iniesta, así como a moitas completistas. José San Luis, o profesor de guitarra do conservatorio, que non fora alumno del, era unha excepción, o único profe do conservatorio que non fora alumno del, recorda que acompañou a violinista Josefina Salvador, pois nos primeiros anos de música en Compostela. Carlos Magán menciona Pastor Imperio, María Luisa Nache, Ángel Sotén, Marimí del Pozo, Raquel Meyer e outros nomes da época. Pouco podo añadir eu, só que en Santiago non había necesidade de buscar un pianista acompañante cando era preciso. O mestre Braje podía facer calquera cousa. E supoño que neste apartado de Braje como acompañante debes incluir tamén o seu traballo nos cafés, como pianista ou como membro de diferentes agrupacións instrumentais, normalmente tríos, cuartetos con piano ou quintetos. E ele debía ser o líder en moitas ocasións porque nas fotos de prensa ou nos anuncios lese o quinteto Braje vai, pois eso, dar un concerto. Braje e os seus acompañantes, ta ta ta. Non se sabe se traballou en algún dos primeiros salóns de variedades de Santiago, el pabellón Victorias Graf, el Gran Cine Fraga ou o Salón Pinacho, onde si aparece a veces un pianista Braje. Bueno, é que David non o comentou. A veces nos datos dos Braje nestes primeiros anos líaste un pouco porque simplemente digo pianista Braje. Entón, pianista era o seu pai, que me parece que era bastante peor pianista que eles. Pianista era Luis e pianista era tamén Ángel. E non se din quen é. Eu a veces creo que nisiquera tiña moi claro quen era. Quero dicir, en Santiago, pianista e Braje xa está, non? Bueno, seguramente o primeiro local de gravidades no que actuou Don Ángel foi no Salón Apolo, que dende 1910 era levado por Isaac Fraga. E actuou ademais moito no Café Argentino, no Derby e no Suizo, todos eles pola zona da Senra e Porta Faxeira, de modo que non lle quedara no xiro principal. Porque eu recordo que sí, que me contaba que a hora da cena tiña moito problema, porque, quero dicir, cada 7 da tarde máis ou menos era cando empezaba a tocar nos cafés. Pero tiña que atender tamén o intermedio da película no principal. E logo voltar outra vez o café, e logo iba o pequeno concerto que daba ali entre 9 e 9:45, logo cenaba rapidamente, pero casi non cenaba, e voltaba outra vez o café, e no café remataba máis ou menos cas 11, unha cousa así. Pero sí, vamos, esa franja horaria a tiña moi ocupada. Bueno, eso, que todos os cafés que lexía tiña que ser máis ou menos cerca do principal para que lle dera tempo a ir de un a outro e atender a todas as funcións. E quedame por falar da súa faceta docente, que é a que máis se recorda en Santiago, aunque en realidad llevo falando dela desde o principio. Don Ángel empezou a dar clases particulares de piano no 1919 e no 1926, con só 23 anos, era xa profesor da Escola de Música da Real Sociedade Económica do País de Santiago, que até moi poucos anos funcionaba como conservatorio de Santiago e que sigue existindo. Máis precoz ainda, pódese considerar o seu nomeamento como director da Escola de Música en 1936, un momento en que o Conservatorio de Santiago tiña en torno a 5.000 alumnos entre libres e oficiais. E nese cargo de director da Escola de Música estivo hasta a súa jubilación, que non conseguía averiguar cando era. En principio, se jubilou en 75, foi no 1978. E por os recordos que teño, por aí veo ser, non? O que pasa é que foi unha jubilación parcial, porque a verdade é que seguía sendo requerido do Conservatorio de cando en vez. E iba a mirar os exámenes e esas cousas. Ben, foi con motivo deste nomeamento como director da Escola de Música da Sociedade Económica cando marchou a Madrid en unha súa convocatoria sacou por libre os títulos superiores de piano de música de cámara, sendo felicitado polo tribunal tras o exame e aplaudido polo público presente, que era unha cousa que estaba prohibida. E non hai nin que decir que tivo o primeiro premio fin de carreira en ambas especialidades.
Cabe pensar que o mellor aí podería ter arrancado unha carreira, non sei se internacional, pero polo menos unha carreira máis amplia de Don Ángel. Pero poucos días despois, o sea, isto foi a finais de xuño do 36, pois o 18 de xullo xa empezou a Guerra Civil e rematou todo. Ata o tempo sei, non se sabe da súa actuación na guerra. Inda que por edade, por ter nenos pequenos, igual non chegou a participar. Casarase en 1932 e eu penso que nese momento tiña dous nenos. E o terceiro se naceu de despois. Bueno, da súa posición política hai pouco que decir. Se tiña algunha actividade antes da guerra, pois non se sabe dela. E despois da guerra, coa experiencia do seu irmán Luis, pasaba totalmente do tema. A mí, cando me deu clase, eran os anos 70, e con esta transición falase moito de política, non, jamás non mencionou nada, non teño ninguna sospeita, nin de xera de dereitas, nin de esquerdas, nin de nada. O que sí, seguía ainda queimado polo que lle pasara ao seu irmán. Bueno, sempre deu clases particulares, pero foi o conservatorio unha das súas grandes preocupacións con dous momentos especialmente difíciles. En primeiro lugar, en 1953, cando o padre Sopeña fixo unha reforma dos conservatorios españoles, bueno, a reforma fixo algo antes, non? Pero os conservatorios das cidades pequenas, da periferia, pois a reforma chegou un pouco máis tarde. Don Ángel tiña un gran interés en que o Conservatorio de Santiago pasase a convertirse en conservatorio oficial. Cosa que finalmente conseguiu, aunque a estrutura económica que respaldou o novo conservatorio, unha unión entre o Concello, a Caixa de Aforros e a Sociedade Económica, rematou por converterse nun problema cando os conservatorios pasaron a ser estritamente públicos. Quen se interese por esta cuestión, pode consultar no libro de Ángel Raje, Memoria Musical dun Século, a entrevista con Mercedes Seoane, que fala moi polo miúdo deste tema, e os traballos de outros investigadores, así como ler un precioso discurso, que pase que é moi longo, que Don Ángel fixo para unha xuntanza de directores de conservatorio, onde plantexa un precioso plan para o ensino profesional da música en Galicia, con conservatorios elementais en todas as poblacións de menos de máis de 20.000 habitantes, conservatorios medios nas cinco grandes cidades e un conservatorio superior único para toda Galicia, que lógicamente Don Ángel situaba en Santiago, onde xa estaba ademais a Universidade Galega. E dai hoxe o día que en Galicia non ten algo tan ben estructurado en canto ao ensino da música e a bicefalia Vigo e Coruña cun conservatorio superior en cada sitio, pois causa moitos problemas. O segundo momento, que seguramente Zumalave recordará ben, foi pouco antes da súa xubilación, cando novamente apareceu a posibilidad de convertir o Conservatorio de Santiago en público, independizándose da Real Sociedade Económica. Cousa que Don Ángel non conseguiu e seguiron intentando os seus sucesores, até que o problema enquistouse tanto que a creación en 2004 do Conservatorio Profesional de Música de Santiago rematou por dar lugar a unha desagradable loita entre o chamado Conservatorio Histórico e o Oficial da Xunta. Neste apartado docente de Don Ángel hai que falar tamén, da que vou algo mal de tempo, non? Bueno, que dirixiu o Orfeo Universitario de Santiago, que o dirixira tamén o seu irmán, que ele tamén o dirixira antes da guerra, pero non sei cando exactamente, simplemente di, volvín dirixir o Orfeo Universitario de Santiago. Non, a Tuna, que entón non era Orfeón. Orfeón chamaronlle cando volveron a refundar despois da guerra. E chamaronlle Orfeón Universitario e a Tuna era como unha parte do Orfeón. E logo foi profesor do Instituto Masculino de Santiago, pero non sei exactamente en que datas. En 1965, cando se inaugurou a sede, o 15 de outubro de 1965, inaugurou a sede da Xunta, digo, perdón, do Instituto Masculino, onde agora é a Xunta, e nese momento estaba nacendo eu e meu pai, que anda por aí, que era o xefe de estudios, pois en vez de estar atendendo o meu nacemento, estaba inaugurando un instituto. Bueno, e se empecé agradecendo a Pedro Fernández e a Maximino Zumalave a súa invitación, o meu agradecemento final é para o propio Don Ángel Braje. Es comecei a preparar esta charla pensando que ia falar do meu profesor de piano, Don Ángel, e descubrí que de quen falaba era do maestro Braje, unha persoa que me ten marcado na miña actividade musical moitísimo máis intensamente do que eu imaginara, precisamente porque o fixo dende unha timidez, non dixo ninguén, pero era unha persoa tímida. O sea, por lo era moi grandón, pero por lo era tímido, o miña non era tan grandón e eu recordo tan grandón. Pero bueno, vendo aí as fotos do meu irmán Luís, Ángel era moito máis alto. Bueno, pois o fixo unha timidez, unha sencillez que eu casi que me din conta, non? Pero logo, cando xa empecé así un pouco, pois eso, a ter unha actividade como musicóloga, pois doume conta que, pois eso, quero dicir, o que mellor se me daba na carreira era o análisis musical. Por qué? Porque, como decía antes Maximino,
Don Ángel era un profesor de piano, pero era un profesor de todo, non? E realmente, pois, recordo con muitísimo agrado, eu non sei como, estive no conservatorio 5 anos estudiando solfeo, nunca me enterei que as alteracións accidentais, o sea, eu pensaba que eran accidentais, que se caían na partitura porque se caían, eu non entendía que eran as modulacións nin nada. E Don Ángel, cando soupo, quedou escandalizado e estivome ali dando clases de harmonía e esas cousas. E realmente enseñoume moita harmonía, eh? Unha cousa que me chamou moita atención cando cheguei tamén á Facultade de Musicoloxía, que era un momento que empecé a coñecer pois, xente que se formara noutras partes de España, que viña de outros conservatorios, que viña de outros profesores, e un pouco o momento no que comparas, pois, quero dicir, como pensa cada quen. Chamaba a atención que a maior parte dos meus compañeros tiñan unha separación fortísima entre isto e música clásica e todo o demais non interesa, non só nos dedicamos a música clásica. E eu recordo que Don Ángel, pois sí, quero dicir, o seu programa que preparábamos no conservatorio era de música clásica, pero outro día escandalizábase máis en mindo cando lle decía que eu tive unha etapa no que o que me gustaba era, como se chamaba o pianista que era? Kleiderman, Richard Kleiderman. Sí, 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 sí. Me encantaba Balada para Denín. E dixe yo a Don Ángel... Pois eso, dixe yo a Don Ángel e me dixo que claro que podía tocar cousas modernas e que era normal que tamén me gustaran e el mismo conseguiu unha partitura e a preparamos, igual que o meu programa do conservatorio e esas cousas. E non sei se se deduce de todo o que fui contando agora na conferencia, non? Pero, quero dicir, Don Ángel ante todo era músico. Cando lle tocou ser músico de cine, pois foi músico de cine. Cando lle tocou ser profesor, foi profesor. Pero sobre todo era músico, entón non facía esa distinción de isto é bo, isto é malo. Evidentemente que había cousas boas e malas, pero todo é música. Bueno, xa como agradecemento último a meu pai, que se non o cito me riñe. E ademais esta é a primeira vez que veo unha conferencia miña, porque nunca lle digo cando a sol.